A la entrada de este pueblo hay una piedra redonda donde se sientan los mozos cuando vienen de la ronda. Ah, pola vila pasábase ben. Pasábase ben porque bailábase, cantábase, facíanse juegos e facíase todo. E a juventud bailar o suelto e cousas desas, pois eu metíme tamén a bailar. Había moita armonía porque a juventud toda se unía, bailaban, facíase festa en cualquier sitio. E tamén bailabas. Sí. Máis ben ou máis mal. Cada un pro caso del. Era de ver bailar uns aos outros, que naide foi a ningún colegio. Conservei eses puntos, aprendín algúns de miña avoa, tiña 70 e pico de anos e eu facíalle bailar comigo. Nas castañas e aí eso, había xente que era aficionada a cantar a tonada asturiana, e entonces eu fun copiando eso. Na miña época cedías o baile. Ao mellor nunha pieza pois bailabas con cuatro ou cinco personas, igual de parte de home como parte das mulleres. Quen che ensinou a tocar a pandeira? Ai. De ver uns aos outros. Iba a Becerría, compraba unhas cintas destas de asturianos, e aí eso, e puñías, fun empezando a cantar, e, bueno. En estas xuntanzas musicais tocábanse outros instrumentos? No, non había. Aquí deitaba ir un gaiteiro nada máis, acompañado co redoblante que chamaban a caixa, o tamborín. Para a juventud toda do pueblo había unha pandereta vella. Foronse metendo outro tipo de instrumentos, acordeón, clarinete, instrumentos que foron chegando e se foron incorporando á tradición. O que pasa que o tema de tocar ao mellor dunha zona é diferente a tocar de outra. Esta incorporación, no caso concreto de Cervantes, foi moi tardía. Nos anos 70, 80, seguía sendo gaiteiro solista o pandeira. E entonces no pueblo escotábamos un diñeiro e facíamos unha festa entre os veciños. Traían o mixo, un que chamaban o mixo, e outro que había aí en León. Oi, cando oíamos a gaita xa, para nós era xa a riqueza máis grande. Se sintes unha gaita, un gaiteiro que toque ben, eso, madre mía, eso, buah. Coea, o da venta, había varia xente que se les dedicaba a salir, tocar. O bailar de Cervantes, en canto a Muliñeira, ten unhas características que son diferentes ao resto de Galicia. Lugo, Navia de Suarna, Fonsagrada son bailes moi parecidos, pero, sin embargo, exactamente tampouco non son igual, porque os bailes de Navia igual son máis apuraos as piezas que son aquí pola zona de Cervantes. Empezan os puntos desplazados, os diantes de atrás desplazados, e tamén hai moitos puntos de facer aires, non? E sempre, sempre, ou casi sempre rematan con tacón punta. En canto a xota, empezan con punta tacón moitos puntos, e algo que en outros sitios de Galicia non é así. Porque ao mesmo tempo que aprendéis a bailar, unís a xente dos pueblos que non morra, non o deixar morrer, sempre para arriba. Ai de mí que me oscurece a la baixa del monte. A la baixada del monte. Maruxiña de los llanos, dame posada esta noche. Ala, que xa non podo máis.